Pin! ¡Pum! Con Mandallo E con Octavio. Boh, maravillosa, non Octavio. Eu creo que facemos un tándem increíble. Increíble, fermoso, maravilloso, estupendo. Xuventude de Viño Tesouro, elegancia, pureza, maravilloso. A boa experiencia, inteligencia, a boa experiencia. cultura. Sácame a pasear por aí, cólleme polo brazo, lévame por todos os sitios, lévame aos parques, en fin, unha maravilla. A miña, a segunda, na que nos temos que retar, sabes? A mí, moita estrategia. A min gustame cando somos os catro, que nos temos que facer aí Os tal. cuartetos. E o de bailar, gustame moito. Ah, A min bailar, gustame. Sempre me... Xa de toda a vida me gustou bailar, non se nota, No, que va. Fiarnos da nosa intención. Vaya, fiarnos da nosa intención. Eu diría que sí, fiarnos. Intuición masculina, femenina, de todo. El xa leva un pouco todo preparado porque dixo que estuvera estudiando, pero eu xa veño así, xa vai anos que xa acabei de estudiar. E xa non nada. Eu saí da universidade fai 2 anos, entón claro, teño os coñecementos frescos. Ui. Wow. Eu chamaría a David Zamor. Veña, eu, tirando de David, a David Perdón. Que se anoten xa, que o van pasar increíble. Isto é unha festa, Home, e ademais que non vos podedes imaginar todo o que pasa detrás das cámaras. Pero é segredo. Porque aquí non se pode contar hasta dentro de 10 anos, polo menos. Sí. Pero porque aquí pasan cousas, Entre bambalinas... Entre bambalinas, a xente desaparece, aparece... En fin, cousas que eu non quero decir nada, pero... É unha experiencia que teñen que vivir porque é moi divertido. Unha vez na vida. Aprenden moito e a xente que traballa aquí é maravillosa. É maravilloso, así, que duda cabe. Eu nunca pensei que vou pasar tamén, de verdade. Mira, emocionei, de verdade. Tranquilos.